Sigo. Boas tardes. Imos dar comezo a esta conferencia da Xornadas Luisa Sorei na súa edición número 36, que este ano dedicamos ao sector forestal galego, retos, fortalezas e debilidades, o papel das frondosas. Saudamos tamén as persoas que nos están seguindo online a través da canle YouTube da Fundación TIC, da Deputación de Lugo. Teño pois o prazer de presentar a conferenciante de hoxe, que ademais é unha exalumna, Vanessa Baño Gómez. Estudou Enxeñería de Montes na Escola Politécnica Superior de Enxeñería de Lugo e logo tamén seguiu os estudos de doutoramento tamén na Universidade de Santiago de Compostela. E actualmente traballa como investigadora en proxectos financiados pola Unión Europea en Innovabud, que é unha rede europea dedicada á investigación, innovación e educación en ciencia e tecnoloxía da madeira. Ela participou en varios proxectos de investigación, actualmente está involucrada en catro deles. Fundamentalmente, ela veu estudando e estuda a madeira desde tres puntos de vista diferentes. O uso de madeira maciza, de madeira sólida, como material estrutural, tanto de coníferas como de frondosas, o deseño e avaliación de novos produtos de madeira para uso estrutural, como madeira laminada de frondosas, madeira contralaminada, os famosos CLTs, dos que xa se falou aquí en algunha ocasión. Tamén en materiais que combinan a madeira con outros elementos, con outros materiais, como é o formigón, ou os paneis de madeira a madeira, sen colas, sen adhesivos, sin unións metálicas para uso de forxados. Dedica tamén atención á análise do comportamento de estruturas de madeira en edificios e pontes, tanto de nova construción como cando se restaura ou se rehabilitan. Publicou uns 40 artigos científicos en revistas de impacto, máis de 50 contribucións en congresos nacionais e internacionais, supervisou 4 teses de doutoramento e contribuiu tamén á inclusión de novas especies de madeira con fins estruturais en normas nacionais e europeas. É dicir que é unha gran especialista nun tema importante no marco destas xornadas, que se dedican fundamentalmente á madeira de frondosas, cando tradicionalmente en Europa se ven utilizando máis na industria as coníferas que as frondosas, na madeira estrutural, nas edificacións, grandes infraestructuras, utilízase máis a madeira tamén de coníferas que de frondosas, pero seguro que ela nos vai a demostrar que as frondosas tamén teñen o seu sitio nestes usos os que se lle está tratando de dar pulo nos últimos tempos. E, ademais, seguro que o que nos vai a expoñer é importante tamén para as nosas frondosas e para encontrar novos usos para as nosas frondosas, que, como comentábamos en días pasados, temos moita superficie, unhas 600.000 hectáreas, pero só contribúen con 3%
as cortas de madeira anuais na nosa comunidade autónoma e, ademais, eses 250.000 metros cúbicos que se cortan de frondosas en Galicia anualmente, pois, na súa maior parte, pois van dedicadas a uso enerxético, como biocombustibles, cando estamos convencidos de que poden ter usos moito máis nobles e que deixen un maior beneficio para os propietarios. O título da conferencia de Vanessa, que lle agradecemos que forme parte do profesorado desta edición das xornadas, é o mercado das frondosas para a construción en Galicia e en Europa. Vamos xa ceder a palabra, pero antes quero recordar aos que nos están seguindo online que se queren facer preguntas, participar no coloquio que teremos ao final da conferencia de Vanessa, que poden facelo a través do chat de YouTube. Tes a palabra, Vanessa. Moitas gracias, Antonio. Gracias tamén pola invitación e pola oportunidade de poder falar hoxe aquí desto, do potencial que teñen a madeira de frondosas no sector da construcción. No, ainda non. A ver, porque non sei poñelo. En pantalla completa, a ver se me axudades aquí. Está un pouco escondido, tampouco. Sí, sí, onde está? Tiene que ir por aquí. ¿No? Bueno, no encuentro tampoco. Bueno, a ver si lo logramos. Aquí é mellor. Vista, busca en vista. A ver se agora. Está, non? Sí. No, vese aquí, pero non hai. En vista. Veías así? No. Bueno. No. Vexo na pantalla... No, é que non sei por qué. No, pero é que non o logro. A ver, agora. Ahora. Logrado. Bueno, empezamos con mal pé. Pero, bueno, arrancamos. Como presentou xa Antonio, traballo en Innovabud, que é unha rede europea de investigación e innovación en madeira, que vou presentar un pouco máis adiante. Este é un pouco o contido, unha breve introducción a que é Innovabud e os proxectos de investigación nos que estou involucrada agora mesmo, unha introducción tamén aos bosques europeos ao cambio climático, á produción e mercado de madeira de frondosas, a madeira serrada para aplicacións estruturais, produtos de enxeñería de madeira con frondosas e despois sistemas estruturais e edificios de madeira. E algúns desafíos para Galicia e conclusións. Desafíos e oportunidades, podemos decir. Como introducción, eso, decir que traballo en Innovabud, que é unha rede europea de investigación e innovación en madeira. Innovabud é unha rede que ten uns 70 asociados en toda Europa, que son principalmente universidades e centros de investigación que traballan nestes temas. E eu traballo dentro da rede, somos unhas 12 persoas de distintas partes de Europa, todos teletraballando de distintas partes de distintos países, coa excepción de Lugo, que somos 2 personas, Mercedes Rois, que está aquí comigo, tamén somos as 2 persoas traballando para esta rede. Dentro de Innovabud, además de traballar en conectar e compartir e incluso intentar influir políticas en tema de madeira, traballamos tamén en proxectos de investigación en toda a cadea de valor do uso da madeira, dende o bosque, pasando por produtos de madeira e construcción e tamén en moble, e con algunhas, participamos en algunhas alianzas e plataformas transversais tamén de uso da madeira, non? Hoxe o que vou a presentar pode marcarse dentro destes 2 proxectos de investigación, que son o EUFORE, que tiña como obxectivo, ten como obxectivo o desenrolo da axenda estratégica de investigación e innovación en madeira, en Europa, e o Woodstock, que o Woodstock ten como obxectivo intentar usar a madeira infrautilizada, entre elas está a madeira de frondosas, pero tamén está a madeira reciclada, a madeira dañada dos bosques,
ou madeira de baixa calidade para uso en construcción, seguindo a New European Bauhaus, que é a nova Bauhaus europea, que o que intenta é, digamos que diseñar e construir dunha forma máis sostible, máis bonita, pero máis colaborativa, tamén tendo en conta a diferentes actores e diferentes institucións, incluído tamén os usuarios. Estes son os socios dentro do proxecto Eufore, que xa falta solamente un ano para que remate este proxecto europeo, e que a xenda de investigación xa é pública. Se entrades na página web de Eufore e queredes botarlle un ollo, que é o que se creo que se decidiu dentro deste proxecto, que son as necesidades de investigación dentro do sector, non solamente do sector da madeira, senón tamén dentro do sector forestal e público, podedes baixala. E estes son os socios tamén que estamos participando dentro deste proxecto, como digo, para intentar darlle valor e uso a esta madeira que ahora mismo non ten un destino industrial, darlle un uso no sector da construcción. Como introducción, un pouco falar dos bosques europeos. Eu, digo, son forestal, como me dixo antes, como me presentou antes Antonio, pero non teño ninguna experiencia dentro do sector forestal, sempre me dediquei ao tema de madeira estructural e de construcción con madeira, tanto na parte académica como na parte profesional, diseñando estructuras. Pero, aquí podemos ver un pouco como é a distribución das especies, das distintas especies de madeira dentro de Europa. É un mapa bastante visual. Dentro de todas esas especies, que, como digo, hai como máis ou menos 16 especies de coníferas e unhas 95 especies de frondosas distribuídas en toda Europa, a que se usa maioritariamente para a construcción é a Picea abies ou Abies alba, mezclada a veces, que é o que sería o abeto ou Picea, o spruce, que chaman en Europa. Digamos que todo o sector da construcción europeo está basado ou desenrolado a partir desa especie. Pero os bosques están tamén, como digo, esta madeira de Picea é a que se usa principalmente en Europa, pero os bosques están ahora mismo sometidos a un montón de desafíos. Temos un montón de problemas influídos polo cambio climático que están levando a que cada vez haya madeira que está máis dañada por tormentas ou que está empezando a haber plagas que están afectando e atacando as especies disponibles en Europa. Un deles é o escarabajo do abeto, que está realmente facendo uns ataques moi importantes a esta madeira de spruce ou de abeto en Centro Europa, ou tamén as sequías ou os incendios forestais. Nesta gráfica que vedes aquí á dereita está bastante ben representado por anos como son os picos das alteracións dentro dos bosques e como estuvo afectando o cambio climático as principais especies. Simplemente para mostrar un pouco os desafíos que se atopan. Pero tamén hai escenarios que están pensando que vai pasar a longo plazo, pensando neste cambio climático. Os bosques van a ter que adaptarse a este cambio climático e algúns escenarios presentan isto, que estas adaptacións van a levar a que haxa menos monocultivos e máis bosques mixtos. E esta gráfica, que tamén me parece bastante interesante, vese como ao longo dos anos vai a descender esa madeira disponible de abeto e tamén de pino, e en cambio outras especies, principalmente, neste caso marca aquí o carballo, van a estar máis disponibles. Entón son escenarios de futuro que hai que ter en conta un pouco para planificar tamén que se vai facer coa madeira e en que se centra, que especies tamén se centra a industria da madeira. Estes son outros escenarios tamén dentro de outro estudio que para esta madeira de Picea que decía antes, no mapa da esquerda vedes como está a distribución de Picea ahora mismo en Europa e unhos escenarios tamén a 2000, a finales dos 2000, casi do 2100, donde se vai ver que esta madeira esas bosques de spruce van a ser moito máis pequenos e van a se mover un pouquiño todo máis hacia o norte, por este calentamento global. Entón, digamos que en Europa a construcción con madeira, que está moi enfocada nesa especie, vai a ter que pensar en adaptarse a un futuro, a ver que pasa dentro dun futuro. Pero como é ahora tamén, despois desta introducción, pensar un pouco cal é a madeira de frondosas,
canta madeira de frondosa se produce e cales son os seus mercados. Para eso presento aquí este diagrama Sankey, que é do ano 2017, pero sirve igual para ver un pouco a donde vai a madeira que se recolecta dos bosques. Empezamos polo esquerdo, a madeira que sacamos do bosque, que vemos que hai unha parte grande, vedes estas liñas verdes de riba de todo e de baixo de todo, que según se colleita vai directamente a enerxía, é para queimar. Da outra madeira, que é a madeira industrial, digamos que hai tres principais industrias. A industria do panel, a industria do aserrado e a industria da pasta de celulosa. Da industria do aserrado, que está aquí no medio, o que principalmente sae son madeira aserrada e produtos derivados dela, e o resto, os residuos, van directamente a queimar. Solamente hai unha pequena parte dos residuos da madeira que son estes produtos secundarios da industria do aserrado, que se reincorpora outra vez á cadena industrial e entra dentro da industria do panel. A industria de pulpa, principalmente, é para papel, e os restos vai tamén para queimar, que sería ese licor negro, e dentro da industria do panel hai a produción de diferentes, non son panéis, perdón, a traducción literal sería tableiros, tableiros, que agora vou a contar un pouco máis. Este sería para que vexades un pouco como son os fluxos de madeira, e agora, isto do ano 2017, vamos a ver agora datos máis reais, volvendo outra vez, lendo dende a esquerda hacia a dereita. Estos son datos do 2022, dentro de Europa, nos 27 países de Europa. De toda a madeira en rollo que se colleita, vemos que un 25% vai directamente a queimar, a biocombustible. O 75% restante é madeira industrial. E desta madeira industrial, o 80% son coníferas, só un 20% son frondosas. Isto xa nos dá un panorama. Isto sería madeira en rollo que se saca de Europa. Isto varía un pouco dependendo do país, pero serían os datos conxuntos de toda Europa. E vemos que esta produción máis ou menos é crecente. Este é un diagrama que mostra como foron a produción ao longo dos anos, e vemos que máis ou menos se mantén crecente nos dous. Máis madeira industrial e tamén máis madeira para combustible. E vemos ben aquí os picos da crise de 2008, como disminuía a produción. Ahora, dentro desta madeira industrial, seguimos movéndonos hacia a dereita, o 59% desta madeira industrial é madeira de aserrado, o 40% aproximadamente é pasta de celulosa, non é pasta de celulosa, é madeira, son rollos de madeira para a industria da pulpa, pero tamén para o taboleiro, e outros usos industriais. E vemos tamén como é a tendencia ao longo dos anos, que tamén máis ou menos é unha tendencia crecente, e son os dous. Pero para que se usa esta madeira? Porque aí estamos vendo a madeira por industrias, industria de aserrado, industria de pulpa, de tableiros, pero para que se usa? Pois aquí vemos outro diagrama, que este é un diagrama máis recente, que desarrollou o EFI, que vemos que a pasta de celulosa sigue sendo pasta de papel, e o resto, como veíamos aquí, bioenerxía, que é o licor negro. Da industria de aserrío, que se chama madeira aserrada, a principal produción é para produtos de construcción primarios, seguidos de madeira de embalaxe e produtos de construcción secundarios, e un pouquiño para moble. E dentro da industria do taboleiro, principalmente vai para moble, pero tamén hai un porcentaxe, non pequeno, que vai para produtos de construcción primarios e secundarios. Entón, tendo isto en conta, seguimos mirando os nosos datos do 2022 e vemos que no 2022, os produtos de madeira aserrada eran esa cantidade que está aí, e vemos aquí a diferencia entre madeira de coníferas e madeira de frondosas. O sea, madeira aserrada que vende a industria de aserrío, prácticamente toda é madeira de coníferas, e un pouquiño, con unha tendencia incluso un pouco decrecente, é a madeira de frondosas. Que, como decíamos, vai principalmente para a construcción, seguido de embalaxe e de moble. Mirando ahora
que pasa co resto da madeira, no? Dentro desta madeira en rollo que iba para a industria de pulpa ou de trituración, os paneles os tableiros de madeira son distintos produtos, tableiro de partículas, de fibras, OSB ou plywood, vai principalmente para a industria do moble, pero tamén un pouco para a construcción e embalaxe, mentras que a industria de pulpa vai principalmente para papel e embalaxe. Centrándonos un poquinho agora na industria do tableiro, vemos que aquí tamén unha gráfica que mostra pois, a tendencia ao longo dos anos en cada un dos tableiros. ¿No? Para que se utilizan? Pois, o tableiro de partículas e o tableiro de fibras, que son os que máis se producen e que bueno, son os que maior volumen de madeira producen, vemos que están principalmente utilizados na madeira de moble, ainda que hai un porcentaxe pequeno que tamén vai para a construcción. Sin embargo, os que menor volumen de produción teñen aínda, que son o plywood, ¿no? Que sería o tablero contrachapado e o OSB, esos sí que son os que se utilizan principalmente en construcción. Non temos datos a nivel europeo públicos que nos digan canta madeira de coníferas e de frondosas hai para cada un destos, pero aquí na industria do tableiro sí que é un pouquiño máis habitual que haxa madeira de frondosas, e vemos, por exemplo, aquí datos para o tableiro contrachapado, ¿no? Donde vemos que sí que a maior parte da madeira que se utiliza no tableiro de contrachapado, pois sí que é de frondosas. Pero igual, resumindo, os números de madeira de frondosas que se utilizan a día de hoxe en xeral para a industria son baixos e para a industria da construcción son aínda máis baixos. ¿No? É bastante habitual utilizar frondosas en suelos, ¿no? en suelos de madeira, en parqué ou en suelos laminados. Aí sí que é bastante, diría que mayoritario incluso o de frondosas que o de coníferas. E aquí, para resumir un pouquiño este tema dos mercados, poño esta diapositiva que foi presentada polo Joint Research Center, ¿no? da Comisión Europea hai 3 semanas en Bruselas, que estaban presentando pois, un estudio da disponibilidade que vai haber de madeira dentro dunhos anos, ¿no? Ao longo dos anos. E, bueno, pois chamou bastante atención isto, ¿no? Que a pesar de que a área de coníferas é maior que a área de frondosas en superficie dentro de Europa, e as cortas de coníferas con respecto ao que medra a madeira no bosque anualmente é moito maior nas coníferas. O sea, estamos a un rendemento de corta con respecto ao que medra no monte dun 90% en coníferas, mentras que en frondosas apenas está no 60%. Ademais, vemos que esta tendencia, o sea, as cortas de coníferas son estables, as cortas de frondosas son estables, mentres que as de coníferas están incrementando. Por lo tanto, se sumamos que xa estamos cerca do límite, ¿no? Dese 100% que sería non cortar máis do que medra en coníferas, ademais estamos con unha tendencia incremental. Por lo tanto, pensando nesto, no cambio climático e pensando incluso na disponibilidade de madeira que vai haber debido á demanda, porque a demanda de madeira non solamente para a construcción e para moitos outros usos, pois pode chegar a un punto de conflicto, ¿no? Donde a madeira de coníferas este realmente pois nun punto donde mellor non haxa suficiente madeira para cubrir as necesidades. Por lo tanto, pensar na madeira de frondosas pois pasa a ser moi relevante e é un dos temas que o Joint Research Center pois resaltou hai 3 semanas en Bruselas. Por lo tanto, buscar alternativas e usos posibles ás frondosas pois ten moito sentido, non? Hasta aquí era un pouco pois eso, saber cales son os mercados e canta madeira hai pois disponible. Pero pasamos agora un pouco a falar xa dos produtos de madeira. Empezamos polo produto, digamos, polo máis sinxelo ata o máis elaborado. Do máis sinxelo sería a madeira sólida, madeira serrada, pero voume centrar bastante no tema de construcción e no uso estructural, ¿no? Poder facer elementos como pilares, vigas, muros para a construcción. E cales son as súas aplicacións? A madeira aserrada,
tanto de coníferas como de frondosas, ten dous usos principais, podemos decir, non? O primeiro sería utilizala como tal para construir, o sea, pezas de madeira serrada de pequenas dimensións para sistemas de entramado lixeiro, serían os sistemas típicos de Estados Unidos, das casas de Estados Unidos ou incluso dos países nórdicos en Europa, non? Son pezas de pequenas dimensións, de madeira serrada, que sirven para facer este tipo de construccións. Ou para facer as láminas que con esos vamos a fabricar despois os produtos laminados, non? Sería viga laminada encolada ou panéis CLT. Se sodes do sector, que vexo caras coñecidas que xa sabedes, pois supoño que xa sabedes de que falo. Entón, digamos que nos interesa a madeira aserrada por dúas couras, como produto estructural en sí mismo, como pilar viga para este sistema de entramado lixeiro, ou como insumo para fabricar produtos máis elaborados e máis complexos. O sistema de entramado lixeiro é isto, son estes sistemas que vos digo das casas de Estados Unidos, que son pezas de pequenas dimensións. Isto é un libro que escribimos cando eu traballaba en CSFOR, de como diseñar, neste caso, casas de madeira ou estructuras de madeira con estas pezas pequenas de madeira serrada. Como vedes aquí, este exemplo eran de pezas, e este é bastante grande porque son de 6 centímetros por 14 centímetros, xa diría que é unha peza bastante grande para ser entramado lixeiro, e que a forma de funcionar son colocar moitos xuntos, de pequenas dimensións e moitos xuntos, que todos en conxunto forman un sistema estable. E esta aquí vemos unha aplicación dentro destas pezas de madeira serrada en entramado lixeiro, e esta é unha casa que se chama la Casa Uruguaya. Esta foi un proxecto no que traballei cando estaba en Uruguai. Presentouse ao premio que era Solar Decathlon, que é unha competición internacional, e levou o primeiro premio. Toda esta casa está construída con madeira de eucalipto, de madeira serrada de eucalipto. E como vedes aquí, as pezas, as dimensións da madeira que se utilizou son 5 centímetros por 10 centímetros. Vedes que son pezas pequeniñas, son, como dicíamos, unha casa de palillos colocada toda xunta. Deste proxecto podería falar máis, pero simplemente quería mostrar un exemplo dunha casa de frondosas con este sistema de entramado lixeiro. Falamos un poquinho agora da cadea de valor da construcción con madeira, non? Porque para poder utilizar esta madeira aserrada, tanto no sistema de entramado lixeiro como na produción de produtos como viga laminada ou CLT, necesitamos empezar polo básico. E o básico empeza aquí, na clasificación estructural da madeira. Necesitamos clasificala para saber cales son as súas propiedades e, polo tanto, despois poder diseñar de acordo a eso. Poder diseñar produtos ou poder diseñar edificios. E isto sería un pouco a cadena de valor. Clasificación da madeira, produción de elementos estructurais, panéis ou vigas, diseños 3D, arquitectónicos e estructurais, e todo digitalizado para conectar o diseño coas máquinas de control numérico dentro dos aserraderos e producir, digamos, pezas tipo Lego. Xa se construye así. Antes era unha construcción tradicional onde o carpinteiro facía todas as unións e os mecanizados. Hoxe en día, todo é digitalizado. Construes o modelo 3D, mándalo á fábrica, salen as pezas con todos os mecanizados e montase como un Lego, fomentando sempre unha construcción industrializada e un pouco máis estandarizada tamén. Polo tanto, dentro da construcción con madeira partimos os materiais, desarrollamos produtos, con esos produtos definimos sistemas estructurais e con eso despois construímos edificios ou pontes. Sería un pouquiño a cadea de valor. E no centro, os códigos de diseño, que a nivel de europeo sería o Eurocódigo 5, en España o que manda é o Código Técnico da Edificación, que non é máis que unha copia do Eurocódigo 5 adaptado a España e simplificada un pouquiño. Non sei se me están escoitando ahora os que desenrolaron, pero basicamente é así. Empezamos pola clasificación estructural e vou intentar non ser moi técnica. Para non ser moi técnica xa vos lanzo esta presentación. Como se clasifica a madeira para saber as súas propiedades? Como sabemos que unha madeira é estructural? Pasa que clasificala. Como se clasifica? Pois a forma fácil sería, como vemos aquí á dereita, facemos ensaios, rompemos a madeira, sabemos canto resiste. Se a rompemos non a podemos usar. Por lo tanto, que facemos? Facemos ensaios non destructivos. Medimos módulo de elasticidade, medimos densidade, medimos cousas que non necesitan que a madeira se rompa e, ademais, medimos tamén
mirámola, vemos cantos nudos ten, como a desviación da fibra, se ten gemas, e despois que intentamos facer, correlacionar eso que vemos e eso que medimos con técnicas non destructivas cos resultados que salen da rotura. E de aí desenrólanse un montón de normativas que nos permiten, despois dunha forma moito máis rápida e automatizada, saber cales son as propiedades mecánicas dunha madeira sin necesidade de rompela. Pero para iso hai que romper moita primeiro. Bueno, isto é así como unha introducción a como sabemos as propiedades da madeira. Canto sabemos de madeira de coníferas e de frondosas? A madeira, para utilizarla en estructuras, en construcción, necesita estar clasificada. Aquí nesta gráfica intento presentar de forma bastante visual. Na columna vertical vemos os países de Europa, estos de Europa, os 27 de Europa, máis está Suiza, está Noruega e está Reino Unido. E na horizontal, arriba, vemos as especies, e son simplificadas. Abies alba, Picea abies, Picea sitchensis, Pinus silvestris, Laris decidua, Laris campheri, Pinus nigra, Pinaster radiata, Pseudosuga menciesi, Acer pseudoplátanus, Castanea sativa, Eucalyptus nitens, Globulus, Fagus silvática, Fraxinus excelsior, Populus, dous chopos, non me acordo cal, un creo que é o híbrido e o outro é o nigra, e Quercus, o carballo. Quercus está mezclado Rogurin e Petraea. Rapidamente vemos canta madeira está clasificada estructuralmente de forma visual, que digamos que é unha forma. Pois vemos que a maioría dos países son especies de coníferas. Digamos que na maioría dos países estas 4 coníferas, a Picea, o Abies, o Pinus silvestris e o Alerce, están clasificados. Sabemos as súas propiedades mecánicas. Por lo tanto, moito máis sinxelo construir con elas se sabemos que propiedades teñen. Hai outras coníferas tamén que están clasificadas, pero non en todos os países. E, sin embargo, vamos aquí ao lado das frondosas e, sin explicar nada máis, vemos que son moitas menos, ou non moitas menos, as cantidades son as mesmas, senón en moitos menos países. Por lo tanto, xa nos dá unha idea de que se están menos clasificadas ou hai menos clasificadas, van a usarse menos. Ou é menos común a utilizalas, vamos a decir así. Se vamos, ademais, agora por datas, vemos que en color claro marco as que estaban antes do 1990, que eran todas coníferas, pero hai unha tendencia recente ao uso das frondosas. Vedes que todas as frondosas que están clasificadas son, despois dos anos 90, que xa non digamos que é moi recente, pero podemos dividilo así. Cales hai en España clasificadas? Pois temos o Pinus silvestris, o Pinus nigra, o Pinus radiata, e dentro das frondosas está o castiñeiro, os 2 eucaliptus, o Globulus e o nitens, e xa está, de clasificación visual. Estuvo o chopo, despois sacaron, creo que ahora acaban de meterlo outra vez, que non marquei aquí, ahora creo que tamén está outra vez. Bueno, esta é unha clasificación visual que non quero dicir que é a que máis se use. Clasificación mecánica, que é isto de medir o módulo de elasticidade, permite un rendemento maior, o sea que hai máis especies clasificadas, pero simplemente eso, que era unha forma moi visual para mostrarvos un pouco cales son as tendencias, que as frondosas é bastante novo e en poucos países. Outra gráfica tamén bastante visual para saber as propiedades da madeira. Vedes o módulo de elasticidade na vertical e a densidade na horizontal. Digamos que o módulo de elasticidade nos dice cuán flexible ou cuán ríxida é unha madeira e a densidade, pois xa sabedes o que é. E vemos que como se agrupan. Digamos que as coníferas teñen un módulo de elasticidade baixo, ou máis baixo en general, con unha densidade tamén máis baixa. Mentres que as frondosas poden chegar a módulos de elasticidade bastantes máis altos e tamén densidades máis altas, con algunhas excepcións, como poden ser o caso do chopo, que dentro xa, cando falamos de madeira estructural, casi sempre se considera casi como unha conífera a nivel de propiedades. E tendo aquí a Picea ou spruce, que é a que temos de referencia, que está aí como no medio. Como propiedades mecánicas moi altas, pois vemos o bidueiro ou a falla, son especies que teñen propiedades mecánicas moi altas. Por lo tanto, xa estamos vendo que as frondosas, en general, teñen propiedades mecánicas mellores, ou, non sei se mellores, todas valen, máis altas que as coníferas. Non vou entrar nesto. Aquí unha comparación, estas serían as tablas que utilizamos para diseñar
estructuralmente, non? Igual que sabemos as propiedades dun formigón cando se construye, necesitamos saber cales son as propiedades dunha madeira cando diseñamos. Á esquerda vemos as propiedades ou as clases resistentes da madeira de coníferas e á dereita as de frondosas. Como referencia poño aquí a picea, que é o que os digo que se utiliza mayoritariamente en Europa, que ten unha clase resistente por norma xeneral de C24. Non importa o que diga, quedámonos con C24. Significa que a resistencia a flexión é de 24 Nm milímetro cuadrado, que non vos vai a decir nada, e tampouco pretendo eso, só pretendo comparar un pouco agora. Se comparamos esa C24, que sería o abeto, a súa equivalente D24 de frondosa, que sería 24 Nm de resistencia a flexión, vemos que a densidade é maior, non? Sería 350 nunha, casi 500 na outra, non? Por lo tanto, as frondosas teñen esa densidade maior. Se vemos ademais estas propiedades, vemos que, mentres que as coníferas, as clases resistentes van hasta C50, as propiedades mecánicas as clases resistentes das frondosas van hasta D80. Pero tamén as máis baixas. Nas coníferas podemos baixar hasta unha C14, que é ben baixiña, mentre que a máis baixa dentro das frondosas é unha D18. Simplemente para decirvos que as propiedades mecánicas das frondosas son maiores que as das coníferas, en madeira serrada. Cales están clasificadas en España ou cales son as súas propiedades mecánicas? Pois, como vos decía, a madeira de castiñeiro está clasificada visualmente con unha clase resistente D27, o Eucalyptus globulus estamos en D40, son propiedades mecánicas aínda máis altas, e o Eucalyptus nitens sería unha C35. Non vou entrar en por que se clasificou como conífera en vez de como frondosa, pero o resumen é que ten unhas propiedades de resistencia altas, pero de densidade máis baixas. Por lo tanto, se lle asignáramos unha clase resistente de frondosas, saldría penalizada de alguna maneira. Pero, bueno, isto é simplemente para que teñades unha idea das especies de frondosas que están clasificadas en España, visualmente. Mecánicamente, que sería isto que vos digo, medimos módulo de elasticidade dentro dunha clasificadora en línea dentro dunha industria, como a que ten Silonor, por exemplo, ou Finsa aquí en Galicia, e os rendementos son moito mellores. Se tendemos propiedades mecánicas mellores, máis altas e máis distribuídas. Dentro desto, cales están clasificadas? A falla, con as propiedades mecánicas que varían de D24 hasta D50, e o Eucalyptus nitens con un ensayo de atracción, non importa. E temos tamén o Eucalyptus globulus, tamén con esta clasificación mecánica, con propiedades mecánicas moi altas. Non vou entrar a explicarvos isto, simplemente que sepades con que propiedades contamos nas especies en España e en Galicia particularmente. Unha vez que temos a madeira clasificada, podemos pensar en construir con ela ou diseñar produtos estruturais. Non sei se me estou facendo moi pesada. Queredes preguntar no medio e así alixeiramos ou sigo? Sigo. Bueno, seguimos entón volvemos outra vez a este diagrama da cadea de valor de construcción con madeira, non? Temos xa a madeira clasificada estructuralmente e vamos a intentar fabricar produtos con ela, non? Que produtos? Pois vou vos a decir agora cales deles. Estos serían os produtos de enxeñería e de tableiros, están mezclados aquí, que se poden ou que están habitualmente no mercado. Digamos que a partir de madeira sólida, de madeira serrada, construyense elementos de finger joint ou elementos de unión dentada, que son pezas de madeira serrada unidas con un finger joint para facelas máis largas. Prodúcense vigas de madeira laminada encolada, que serían as vigas e os pilares, e panéis de madeira contralaminada para facer directamente muros ou forxados, non? Moi utilizado en industrialización e en prefabricación. A partir de madeira de desenrolo, fabricanse estes outros tipos de produtos, que sería o tableiro contrachapado ou os vigas que son el biel, que se chaman, non sei como se chamarían, microlaminada, madeira microlaminada. A partir de fibras e partículas, construímos diferentes tableiros de fibras, tableiros de partículas. E a partir de chips de madeira, que serían estos como pequenas chips, construyense os tableiros USB, que supoño que conocedes, pero tamén vigas, que serían este Laminated Strand Lumber, LSL ou PSL, que creo que non ten nome
en español, PSL ou LSL. Pero vamos a centrarnos agora nestas primeiras, que son estes produtos laminados, a partir de madeira aserrada clasificada estructuralmente. Como vemos aquí, decíamos que temos a madeira clasificada estructuralmente e podemos producir estes tipos de produtos, finger joint, madeira laminada ou CLT. Que ocorre a nivel europeo? Que as normas que están diseñadas e publicadas dentro do Comité Europeo de Normalización solo aplican a coníferas. É dicir, non hai ningunha norma EN, norma armonizada europea, donde podamos producir estos productos con madeira de frondosas. Está especificado que aplica solo a coníferas. Entón, como facemos, se queremos... Isto non implica que non sexa posible. É posible, pero o camiño é un pouco máis longo e un pouco máis difícil. Pero tamén isto nos dá unha pauta de onde está o desenrolo dentro da industria da construcción. Está claramente nas coníferas. E as frondosas, de momento, son innovacións e son produtos moi específicos en algúns lugares. Sin entrar tampouco en parte técnica, para meter un produto da construcción, un producto estructural en construcción, temos que seguir o reglamento de produtos da construcción, que hasta agora obligaba a ter un marcado CE para comercializar produtos estructurais dentro de Europa. O novo reglamento de produtos da construcción, que se acaba de aprobar este ano, vai obligar a que non sexa só para vendelo entre países, sino que vai haber que ter o marcado CE tamén para vender dentro de Europa. Quer dizer, xa non vai haber unha vía alternativa que sempre se buscaba para non ter que ter este marcado CE cando faz un produto innovador. Por lo tanto, esta vía, digamos que a vía común de seguir a normativa europea dentro do Comité Europeo de Normalización para obter o marcado CE, só se pode aplicar en coníferas para estes produtos e en frondosas podemos facelo pero a través dunha vía alternativa que implica un paso intermedio, implica obter un ETA, que se chama, European Technical Assessment. Que son estos ETAs? Pois son uns certificados que permiten obter este paso intermedio antes do marcado CE e para iso que fai? Pois desenrólase en lugar de normas técnicas europeas EN, pois unhos EADs, que son estes European Assessment Documents, para produtos específicos. Digamos que esta vía alternativa é a que nos permite a innovación e a que nos permite desenrolar estes produtos estructurais en frondosas. Aquí vemos algúns exemplos, como por exemplo este documento para clasificar estructuralmente madeira de castiñeiro, pero que non é de sección rectangular de pezas comunes, sino que son estas típicas pezas que lles faltan, que teñen gemas, que é o que chamamos gemas, que lles faltan pois os extremos, son irregulares. Bueno, pois hai un documento que che permite obter o marcado CE deste tipo de pezas e hai empresas que xa os comercializan. Por un exemplo, pois é esta de italiana. Dentro da madeira laminada encolada de frondosas, hai algúns exemplos tamén. Esta vía é unha vía alternativa que é máis longa, máis cara, quer dizer, se estes produtos están no mercado é porque hai interese comercial. Quer dizer, se un produtor decidiu obter o marcado CE a través deste ETA, é que cree que hai un mercado para o seu produto, porque tuvo que pagar bastante e facer un desenrolo grande para poder comercializalo. Por lo tanto, isto é un indicador de que se hai produtos estructurais de frondosas comercializados en Europa é que hai interese por elas. E algúns exemplos son estas, son a madeira laminada encolada de Bidueiro de Haslager en Austria, a de Castiñeiro de Xerolam en Asturias, a de Carballo de Gámiz en País Vasco, ou esta outra de Carballo tamén de Florian en Italia. E vamos a facer un pouco máis ameno, meter algunha foto de algúns dos produtos. Vedes aquí madeira laminada encolada de Xerolam en Asturias, e de Florian en Italia, para facer eso, pois vigas e pilares. E aquí vedes un exemplo desta madeira laminada encolada de Bidueiro, de Haslager, pois tamén vigas e pilares. Ou esta de Carballo, feita por Gámiz. E estes son os usos. Cales son as ventaxas? Bueno, as ventaxas son as que vos decía un pouco antes, Ten as propiedades mecánicas máis altas, hai disponibilidade desa madeira,
E hai unha parte tamén estética, que eu creo que é importante, non? Eu creo que todos temos, non? Sento aquí de Galicia, todos temos na idea, na cabeza, que os nosos avós sempre querían os móveles das habitacións de castiñeiro ou de carballo, e as cociñas non podían ser de pino, porque tiñan que ser, non, de madeiras nobles. Pois isto está levado un pouco tamén ao tema estructural. Hai unha parte que son propiedades mecánicas máis altas, outro é pois, que a madeira está disponible, e hai outro que é unha parte estética e sentimental tamén de utilizar estas madeiras de frondosas, non? E como podedes ver aquí, pois, a estética, o color todo, pois, é bastante distinto que se utilizas coníferas. Ni mellor ni peor, só digo que é distinto. Falábamos antes das propiedades mecánicas, non? Igual que en madeira serrada había unhas clases resistentes para saber cales son as propiedades para diseñar, tamén na madeira laminada encolada hai unhas clases resistentes, o sea, como diseñamos. Aquí, como referencia, vedes á esquerda esa tabla, que serían as clases resistentes para a madeira laminada encolada de coníferas, e volvo como referencia a este spruce ou abeto, non? A clase resistente común sería esta GL24H, que dice que ten 24 newtons milímetro cuadrado de resistencia a flexión, unha densidade de 385 e un módulo de elasticidade de 11.500. Esta madeira laminada de frondosas que acabo de mostrar agora, Xerolam, de castiñeiro, ten unha resistencia a flexión de 30, non? Quer dizer, non hai tabla de clases resistentes para frondosas, pero sí que podemos comparar esos valores. De 24 pasamos a 30, con Gámiz pasamos a 33 con Carballo e con Bidueiro a 36. Non? As propiedades mecánicas son bastante máis altas, igual que os módulos de elasticidade. 11.500 en Abeto, 13.000 en Castiñeiro, 14.400 en Carballo, 15.000 en Bidueiro. Bueno, e os módulos de elasticidade pois, tamén están aí. Estos son datos declarados polos fabricantes. Pero non todo van a ser ventaxas na utilización de madeira de frondosas para a construcción, non? Porque despois de dito isto, propiedades mecánicas moitísimo máis altas, non? Estética bonita, desafío de que non vai haber suficientes coníferas e moitas frondosas. Creo que vos convencín a todos de que temos que construir con frondosas, pero non é tan sinxelo, non? E non é tan sinxelo porque os procesos industriais son moito máis difíciles nas frondosas que nas coníferas. Isto foi, bueno, un traballo, un estudio de investigación que fixemos cando estaba eu traballando en Uruguai, que comparamos dúas especies que están plantadas ali, que un é o Eucalyptus grandis e outro é o Pino taeda, o Elioti taeda, con un torno de corta bastante parecido, e obtuvemos que para valores de densidade similares tamén a resistencia á flexión e o módulo de elasticidade do eucalipto resultaron 1,4 veces e 1,7 veces máis altas que no caso do piñeiro, pero como contrapartida o factor de conversión, digamos, de madeira, de tronco, en produto aserrado é peor nas frondosas. O sea, hai máis desperdicio de madeira a hora do aproveitamento. É moito máis difícil o secado. Non é que sexa máis difícil, minto, o secado é igual de fácil. O que pasa é que precisa máis tempo. Entón, se necesitas máis tempo de secado nas frondosas que nas coníferas, iso implica un aumento de custo. E, ademais, o encolado é un pouco máis difícil tamén. Entón, temos propiedades mecánicas máis altas, pero temos uns laminados sin colas, sin adhesivos e sin unións mecánicas, que se chaman comúnmente Brettstapel, que son pezas de madeira serrada colocadas unha ao lado da outra, e os conectores, que son estos tarugos que vemos aquí, suelen ser de frondosas. Como se fai, como funciona isto? Isto é un sistema que desenrolou ou que inventou Julius Natterer en Suiza xa hai bastantes anos. E como funciona? En principio son esa madeira de coníferas como tablas verticales, faslle un burato e tes a madeira de frondosas, que son esos conectores, esos conectores redondos, que o que se fan é sécanse moito, métense en estufa e sécanse moito por debaixo do 12% de contenido de humedade. Métense dentro dos furados e deixase o ambiente. Entón, coa humedade ambiental, esos conectores van a dilatar e van a quedar dunha unión bastante máis ríxida, porque en canto hinchan, van a facer que funcionen como conector desas vigas, desas pezas de madeira serrada. O sea que, sin unións
metálicas e sin adhesivos, están construindo un panel estructural para facer forxados combinando estas dúas tipos de madeira, coníferas con frondosas. E poden chegar a producir estes panéis tan grandes como ves aquí. Outros serían estos LSL que vos decía antes, que utilizan estas virutas de madeira. Esta é unha fábrica que estaba aquí, porque pechou, estaba no País Vasco, que era Tapsal, que a mí parecía máis genial o que facían. Utilizaban estas virutas de chopo, que eran de restos de outra industria, para facer estas vigas con as propiedades mecánicas altísimas, estas vigas en I, ou incluso estas vigas combinadas con metal, ou incluso en sección rectangular. E conseguían unhas propiedades mecánicas altísimas a partir casi de desperdicios de outra industria, e utilizando esta madeira de chopo, que a madeira de chopo ten unhas propiedades moi baixas en sí mesma. Cousas que pasan con estas innovacións que cando o mercado non está ainda moi maduro, a veces non son exitosas. O motivo de por que pechou Tapsal non o sei, pero a min deume, a verdade, que bastante pena. Outras innovacións tamén que combinan esta madeira de coníferas con frondosas, é facer pilares ou vigas combinadas. Poden ser as láminas exteriores de frondosa normalmente porque son as máis resistentes e as interiores de coníferas, ou ao revés por outros motivos que non sei cales son. Pero que se poden combinar estas especies e creo que esta hibridación ou esta combinación de coníferas e frondosas vai a ser bastante exitosa, sobre todo se realmente, e é verdad que hai un problema co suministro de madeira de coníferas para a industria de aserrado. Por tanto, creo que esta alternativa de combinar as dúas pode ser unha solución boa e creo que vai a ir bastante por aí o mercado. Outras innovacións serían estas vigas en I, como as vigas metálicas, que chamamos as vigas, non sei como chaman as vigas en I metálicas, pero feitas de madeira. Poden ser de madeira serrada, poden ser de madeira laminada, de microlaminada, poden combinar diferentes especies. Ou un sistema bastante innovador, que sería diseñar conectores de madeira, en vez de conectores metálicos, conectores de madeira. En este caso son estos conectores de forma de cola de Milano, feitos con madeira microlaminada de frondosa, creo que de falla, para unir os paneis CLT, que é o típico que se utiliza en edificación. E como utilizamos todas estas innovacións dentro da edificación? Como entran? Algúns exemplos que os vou mostrar agora de uso destes produtos dentro de edificios. Estamos como por esta parte, xa vos contei os materiais, contei vos os produtos e vamos a ver esta última parte, que son os edificios e os sistemas estruturais. Como integramos todos estes novos produtos de frondosas dentro da edificación, con algúns exemplos. Casi todos son exemplos innovadores e este, que a min gustame especialmente, combina tamén madeira de coníferas e de frondosas, pero non nun mesmo produto, sino no sistema estructural. Digamos que as pezas largas, as vigas e os pilares, son de conífera, de spruce, e os conectores, en vez de ser uns conectores metálicos, son conectores de madeira laminada de frondosas, que fanlles a forma que ademais é moi estética, e conéctanos con uns pasadores metálicos internos. Entón, é utilizar, porque teñen estas propiedades da madeira de frondosas, como tamén propiedades mecánicas bastante máis altas que as de coníferas, permítenos diseñar ese tipo de produtos que son como máis exixentes, digamos, en resistencia. Por iso, normalmente, nunha construcción con madeira, as unións sempre son metálicas. Estes sistemas innovadores permítenos incluso utilizar estes conectores tamén de madeira, sin que teñan que ser metálicos. Son todavía innovacións, non é un desenrolo masivo, pero sí que é posible. Outro exemplo é este edificio, que é impresionante, diseñado por o arquitecto Shigeru Ban, que é un referente en construcción con madeira. Ele é xaponés e sigue a tradición xaponesa de construir, que se construye todo con madeira e todo con unións de madeira tamén, sin utilizar metal. Este é un edificio dun periódico, dun xornal que Ta Media, que estaba en Suiza, e que son 7 plantas de edificios con pilares e vigas de madeira de abeto, e os conectores, que non sei se se aprecia moi ben,
pero isto que vedes aquí máis oscuro, dentro das pezas redondas, son conectores de madeira feitos con madeira microlaminada de falla. Por lo tanto, é un elemento, un conector que está oculto dentro do pilar e da viga e que sirve de sistema de anclaxe para facer esta estructura. E aquí vedes unha foto un pouco máis de cerca do conector. Esta é a peza de madeira microlaminada que está dentro e que se utilizou para unir pilares e vigas. Outro exemplo de edificación, supoño que coñecedes, non? As famosas setas de Sevilla, que é unha estructura de madeira microlaminada. Non me atrevo a decir a especie porque non o sei, podería dicir que é chopo, pero non o sei. Pero igualmente, non? A madeira microlaminada normalmente casi sempre está utilízase madeira de frondosas. Non madeira microlaminada, tableiro contrachapado para construir esta estructura de madeira. Ou, bueno, este non vou a falar del, pero que aquí hai xente xa involucrada dentro do proxecto, non? Pois outro exemplo aquí en Lugo, que é o edificio Impulso Verde, que tamén é unha combinación de CLT de piñeiro galego e viga laminada de eucalipto, non? E aquí a xente da escola, na Politécnica, estuvo moi involucrada no diseño e construcción. Outro exemplo tamén aquí en España pode ser Acciona Ombú, que é unha rehabilitación en Madrid dun edificio que está diseñada por Norman Foster e empregou madeira de castiñeiro para facer vigas laminadas e para facer tamén paneles TLT, non? Vigas laminadas fabricadas por Sirolam e panéis TLT con esta madeira de castiñeiro de Asturias, non sei se de Galicia tamén, fabricado por Exlam Dolomiti en Italia, non? E que resultou neste edificio, que evidentemente tamén non foi por un desafío estrutural, eu creo que foi por un desafío estético. Hai unha cousa tamén importante nas frondosas, comparado coas coníferas, que normalmente a súa durabilidade natural é máis alta, salvando algunhas excepcións, non? Como é a falla ou o chopo, que teñen propiedades de durabilidade natural moi baixas. Outras, como o castiñeiro ou o carballo, teñen durabilidade natural moi alta, é dicir, aguantan ben a intemperie, non necesitan tratamentos protectores, resisten ben o ataque de fungos e de insectos. Entón, por iso, moitas veces é unha solución tamén ou unha alternativa cando queres non utilizar tratamentos protectores químicos, non? Para a construcción. E outro exemplo, e este é un edificio que os vou a falar un pouco del, porque ahora temos aínda tempo, e neste, como estuve directamente involucrada, é un edificio no que participei como enxeñeira, foi en Uruguai, é un edificio dun museo que se chama o Maca, no edificio Maca, que é un edificio feito con madeira laminada encolada de eucalipto, neste caso Eucalyptus grandis, nun país que era Uruguai, con cero tradición de construcción con madeira e con cero tradición forestal, podemos decir, non digo cero, pero moi baixa, porque as primeiras plantacións nese país fixéronse na década dos 80 ou 90, están chegando ahora os árboles a turno de corta, e o principal uso industrial do eucalipto é pulpa, non? Celulosa, e do pino, de momento, o sea, hasta hai moi pouco non había nada, ahora xa hai unha fábrica de viga laminada e de CLT. Neste caso, cando diseñamos este edificio, non había ninguna industria aínda que fabricara viga laminada nin CLT en Uruguai. E vou vos contar un poquinho a historia, porque podo contarvos máis de primeira man tema de custos e desafíos. O proxecto comezou así, non? Aí está movido. Bueno, este é o diseño de Carlos Ott. Carlos Ott é un arquitecto bastante recoñecido, que ten sede en Canadá, ele é uruguayo, pero está en Canadá, e foi, como referencia, non sei se hai arquitectos aquí, pero como referencia foi o que diseñou a ópera de París. E este edificio, que inicialmente era para un museo da Fundación Achugarri. Achugarri é un escultor tamén moi recoñecido, que tamén é uruguayo, pero el vive en Italia, e que fai esculturas de mármol, principalmente, e que está exposto no MoMA de New York, o sea, el expón no MoMA de New York. Entón, era un proxecto
xa de primeiras desafiante solo por as persoas que estaban involucradas. Inicialmente, o diseño parte desto, e estaba pensado para facelo en aceiro. Era unha estructura de aceiro, iba a ser de aceiro de color blanco. Cando empezan a falar, a Fundación Achugarri, que é o promotor, a Enxeñería, Carlos Sot, que xa construíra cousas con madeira, e a constructora, que era Achugarri Construcción, resulta que a constructora foi alumno meu en Uruguai, cando traballaba ali, e dixo, creo que estas curvas se poden facer con madeira. E aí veu a universidade onde eu e meus compañeiros estábamos traballando e dixeronnos, é posible facer este edificio en madeira? E eu, bueno, vamos a facer un estudio a ver se é posible ou non. Isto resultou en que o edificio, fixemos un estudio dende a universidade dicindo que sí que era viable, que se podía facer en madeira, sempre pensando en madeira de conífera, non? Non había productores en Uruguai, os productores de Redonda era moi dificilísimo porque había productores en Chile, pero non pasaban a Cordillera dos Andes para chegar coa madeira, por lo tanto non era viable. Había productores en Brasil e en Argentina, pero non conseguíamos vigas de 26 metros, que era o que necesitábamos para este edificio. Entón, que se fixo? Abreuse unha licitación internacional. Entón, presentouse xente de todo o mundo esta licitación. Gañou unha empresa francesa, que é Simonin, que era o que podía fabricar as pezas laminadas. Como digo, gañouno pensando en Spruce primeiro, non? A Beto, que é o que tiñamos aí. O proxecto empeza a andar, empezamos a traballar, salímonos da universidade, creamos OUC Ingeniería para poder facer un proxecto estrutural, porque dentro da universidade non se podía, e aí aparece un productor de madeira de eucalipto, que é Urufor, que fai principalmente viga laminada, pero para carpintería, fai marcos de ventanas e de portas, exporta internacionalmente, e dice, poderíase facer ca madeira de eucalipto que nos temos, podemos secala, podemos clasificala. Bueno, empeza aí todo tamén un estudio económico principalmente e resulta ganador. Entón, decídese facer o primeiro edificio grande, estructural, con este desafío de vigas largas e sin tradición de construcción en Uruguai, non solamente con unha forma complexa, sino con unha especie bastante descoñecida. Bueno, isto resultou así, non? Nesta área de 1.600 metros cuadrados, 196 metros cúbicos de madeira serrada de Eucalyptus grandis, que foron 48 metros cúbicos en vigas secundarias, os pilares foron 68 metros cúbicos, as vigas 80 metros cúbicos. Isto empezou a construirse no 2020, a diseñarse no 2020 e a construcción inaugurouse no 2022. É unha estructura complexa, porque é todo con vigas curvadas e non hai ningún solo ángulo recto, cada pórtico é diferente, por lo tanto, o cálculo estructural tamén foi bastante complexo, pero a construcción tamén. E aquí, gracias a Simonin, como digo, que foi o que fabricou estas vigas laminadas, foi madeira de láminas de eucalipto secas e clasificadas de Uruguai, que se mandaron a Francia por barco, fabricáronse ali as vigas, volveron a Uruguai con montadores franceses que entrenaron, digamos, os montadores uruguayos para construir isto. E aquí vemos algúns detalles de como son estos pórticos. Evidentemente, transportar vigas de 26 metros por barco era moi caro, polo tanto, fixose un diseño estructural en pezas máis cortas, con este sistema de conectores oculto por adentro, que é un sistema patentado tamén por Simonin. Entón, digamos que pudieron vir as pezas como en 3 tramos e conectalos ali en obra. Aquí vedes a viga prefabricada e aquí vedes os 3 tramos nos que veu e onde se conectou despois ali con esas vigas, con esos conectores metálicos ocultos. E aquí quero darvos un pouco os datos, que son os datos que coñezo ben de dentro. Estas vigas, estas láminas, como digo, que partiron de Uruguai e que estánse cargando os contenedores para ir en barco, que son láminas de Urufor, de eucalipto laminado. Se comparamos isto, por exemplo, cun spruce, con unha conífera, faríamos unha viga laminada de uns 30-40 milímetros de espesor. Ao estar falando dunha frondosa, por un tema tamén de secado, que para que sexa máis económico e máis rápido, hai que baixar o espesor. Por lo tanto, baixouse desos 40 habituais en coníferas a uns 20-23 milímetros en frondosas. E aquí xa temos o primeiro
a primeira diferencia e o primeiro tamén incremento de costo. En vez de menos láminas, temos máis láminas, por lo tanto, como temos máis láminas, o secado tamén é máis difícil, temos tamén máis líneas de cola, temos máis adhesivo. O tempo de secado aumentou 4,25 veces comparado con unha conífera. E o número de líneas de cola aumentou multiplicado por 1,6 veces, non? Entón, quer dizer, secado máis lento, máis líneas de cola, máis custo ao final. Igualmente, as propiedades mecánicas resultaron moi boas e permitiuse, ademais, este curvado tan pronunciado en algúns casos. E aquí xa simplemente para que vexades un pouco como é o proceso de construcción e contovos un pouco que como digo, todas as pezas son distintas, cada un destos ángulos é distinto, o sea, todo viña mecanizado con máquina de control numérico, como vos comentei antes, ¿no? O diseño de construcción con madeira agora permite ser moi preciso na construcción, todo viña prefabricado ao milímetro e todas as pezas encaixaron, menos unha porque houve un error de mecanizado, pero todas. ¿No? Así viñan, ¿no? Veñan cada unha co seu ángulo, cada unha co seu mecanizado e é un lego, empezas a construir. Aquí vemos ben de cerca pois, que as láminas son ben finiñas, non? Vedes que se estades acostumbrados ou vistes algunha vez laminado de coníferas, son moito máis gruesas. E aquí vedes tamén pois, como está un mecanizado dentro da viga esperando pois, a vigueta, ¿no? ao cabio ou a correa. Bueno, e o proceso de montaxe. En resumen, digamos que esta obra resultou 1,3 veces máis cara por facela nesta especie que por facela se a fixéramos en abeto, non? Tamén por qué? Porque estás pagando o prototipo, estás pagando que eres o primeiro que o faz. Entón, se isto se fixera masivamente, probablemente se fora pois, moito máis competitivo, non? Pero a día de hoxe, o que aposta por las coníferas aposta a que vai a pagar un pouco máis. Esa é a realidade. Bueno, aquí vedes pilares de 15 metros de altura, bueno, e este xa acabado. E o por que se colleu esta especie? Pois por varios motivos. Primeiro, pola beleza, non? Segundo, porque era un material pois, que era dali, non? Querían, de alguna maneira, con este museo, marcar un pouco pois, a identidade, non? Que era utilizar unha especie local. E pasou unha cousa tamén curiosa con este edificio, porque este edificio é totalmente gratuito, o sea, é unha inversión privada por esta Fundación Achugarri, que é un escultor, que el fixo este museo, que está, aquí vedes a foto xa acabada, así como está ahora, aberto ao público. Aí non solamente expón as súas obras, que son estos esculturas de mármol, sino que tamén trae invitados, ¿no? Artistas de distintas partes do mundo, e ademais é aberto ao público, totalmente gratuito. Entón, digamos que aquí, no, que vos falei ao principio da New European Bauhaus, no? Que é bonito, sostible e ademais colaborador e integrador, eu podo dicir que este edificio pois contribui un pouco a eso, no? Unha promoción privada que fai un museo público, aberto ao público, no? Para acercar o arte á xente. E, por último, e xa en 15 minutos remato, isto, conteivos ahora un pouco, pois eso, como é a cadena de valor, como se construye con madeira, todos o rollo das propiedades mecánicas, os desafíos, pero tamén as oportunidades. E aquí vou resumir un pouco pois, un traballo que foi feito dentro do marco do proxecto Resonate, no que eu participei, e tamén Mercedes, que está aquí, participou. Mercedes nese momento estaba dentro de Xera, e ela organizou estas xornadas que foron aquí en Lugo, ¿no? E que se buscaba era saber cales eran os principais desafíos para a industria das frondosas. O sea, o marco era máis amplio, era tamén para a xestión forestal e para outras cousas. Eu aquí solamente vou a resumir a parte da industria das frondosas, no? que podemos resumir así, no? Fíxose uns talleres colaborativos preguntándolle a xente, o sea, primeiro facendo unha exposición dos avances dentro dese proxecto Resonate, e despois facendo workshops participativos, ¿no? Onde había pues, representantes da industria, pero tamén da academia, da sociedade tamén. E, bueno, pues eso, para ver cal eran os desafíos que encontraban
neste caso para a industria forestal, para a industria da madeira de frondosas. Os principais desafíos que saíron foi que xenerar aquí en Galicia, poder fabricar estes produtos de valor engadido, produtos laminados que sexan máis alá que biocombustible. O segundo desafío que se identificou foi que non estaban seguros ou que sería bon asegurar unha distribución xusta dos beneficios. É dicir, se se consigue facer eso, como se asegura que esos beneficios dos produtos engadidos chegan a toda a cadea de valor, dende a parte forestal hasta a industrial, hasta os constructores, que neste caso é a industria. E por último, tamén outro desafío era que facer coa madeira de frondosas de Galicia, fustes de pequeno diámetro e pezas moi curvadas que o mellor non son as máis apropiadas para estes produtos que acabo de presentar. Ou sí. E algunhas das medidas propostas que salieron deste workshop, deste taller, foi a de implementación de estrategias que consideren as dimensións técnicas, pero tamén as sociais dentro da xestión forestal, intentar actualizar a legislación para que facilite o aproveitamento de frondosas. Identificouse que a legislación ahora mismo non promovía moito que a corta de frondosas dentro de Galicia, entón, resaltou isto, e eu aquí me tomei na parte forestal que digo que non sei moito. E por último, unha cousa que era bastante relevante tamén era ensinanza, educación en construción con madeira para que arquitectos, constructores, enxeñeiros se sintan seguros e podan construir con eso. E iso todavía é un desafío moi grande. En Galicia pasa unha cousa rara, en Galicia podemos decir en España, onde a construción con madeira entra dentro do campo dos enxeñeiros forestais, como son eu, como somos moitos que estamos aquí. En case toda Europa está dentro da enxeñería civil. E a arquitectura todavía ten ese debe, ten ese debe que empeza ahora a ser os arquitectos os que están moi interesados na construción con madeira, moi interesados na construción con frondosas, con construción con especies locais, pero todavía tamén hai pouco coñecemento, todavía hai poucas escolas de arquitectura que enseñan construción con madeira, e o que é o futuro seguro é a colaboración conxunta, o sea, non existe xa que o arquitecto diseñe, o enxeñeiro calcule e que o industrial ou forestal provea a madeira. Esa visión individualista xa non ten sentido se se quere avanzar e ser competitivo no sector da construción, sobre todo competitivo co sector do formigón. E entón existe xa esa tendencia á colaboración, a traballar conxuntos e donde xa, como foi o caso deste MACA, o diseño sale dende o principio considerando cal é a madeira que temos, como se pode calcular porque están os enxeñeiros estruturais e o arquitecto está diseñando, pero tamén está o usuario final que é o que espera. Entón, ese diseño colaborativo con produto local, con especies locais, é a tendencia a día de hoxe. E finalmente, como conclusións de todo o que contamos, vamos a remarcar estas, e vamos a leer, que sería que o volume de madeira en pé dos bosques caducifolios de Europa aumentou a un ritmo superior ao dos bosques de coníferas, pero os usos industriais desta madeira só representan o 20% do total da madeira industrial en rollo. Sabemos, ademais, que o 25% da madeira de frondosas que se colleita en Europa vai directamente a biocombustible, sin ningún valor agregado intermedio. Aínda que o uso de frondosas no sector da construcción segue sendo limitado, existe un interese crecente por parte de empresas para incorporalas a proxectos de construcción, tanto en Europa como en España. O castiñeiro, o eucalipto, a falla foron clasificadas visual e mecánicamente para fines estruturais e están xa incluídos entre as normas europeas. E xa hai varios produtos de madeira laminada encolada fabricados en España que se comercializan a nivel europeo, que se exportan. Aínda que as frondosas teñen maiores propiedades mecánicas e maior durabilidade que as coníferas, os desafíos tecnolóxicos como o secado ou o encolado poden levar ou elevan os costos de producción. E, por último, as propiedades forestais fragmentadas e abandonadas, a pouca xestión dos bosques de frondosas e as limitacións administrativas á corta de frondosas e a falta de industrias consolidadas para produtos de valor engadido son algúns dos principais retos identificados en Galicia para este uso de frondosas. Aquí deixo, por si alguén quere consultar as citas que non puiden incluir dentro das diapositivas, pois están aquí literatura adicional se alguén está interesado. E, pola miña parte, nada máis. Deixo espacio para preguntas
Muchas gracias, Vanessa, por la tua interesante exposición. Pasamos ao turno de preguntas, que lembren os que nos están seguindo online que poden facer preguntas a través do chat de YouTube. Preguntas aquí na sala. Vou facer unha para romper así un pouco. Si, senón vai a facer meu fillo, así que... En Galicia, pois, según o inventario forestal continuo que se está facendo, temos 600.000 hectáreas de frondosas. Unha parte delas pois, está en terreos protegidos da Rede Natura. Bueno, son moitos deles bosques non maduros, porque bosques totalmente maduros, sin ninguna intervención humana, pois non temos, pero hainos relativamente próximos á madurez, co cortexo florístico típico, bastante ben conservado, e entonces, pois bueno, hai unha explotación ou extracción de madeira importante, pois quizás non é o máis recomendable, non? Quizás a opción de conservación pois sería a máis interesante. Pero logo temos moitos bosques incipientes, non? Que como se está abandonando moito a práctica agrícola e gandeira, non? E quedan as fincas abandonadas, establece primeiro a matorgueira, depois se van introducindo pois os carballos, bidoeiros e das especies autóctonas, non? E tamén, aínda que isto pois non é un mellor exemplo, non? Os incendios, a tendencia que temos cos incendios é que haxa menos e se queime menos superficie, non? Aínda que isto pois foi verdadeiramente dramático, non? Entón, nesas zonas que van pasando anos sin que se repitan os lumes, pois tamén se vai recuperando o mato e depois o bosque. Que temos pois uns centos de miles de hectáreas de bosques autóctonos, podemos decir, en recuperación, non? Entón, que recomendarías para que eses bosques cheguen a producir madeira de verdade que se poida utilizar como madeira estrutural, non? Velo posible ou velo difícil? E que habría que facer, non? Vexo posible, non? Posible sempre todo, e como digo, como madeira estrutural podemos utilizar todo, non? Dende a madeira de propiedades máis baixas a de máis altas, non? Porque todo se diseña en función deso. Sempre vamos a ter máis volume de madeira na obra ou menos, dependendo das propiedades mecánicas. Pero creo que se comezou a facer un traballo xa aquí en Galicia, sin mal non recordo, que están intentando de alguma maneira caracterizar a madeira de árboles en pé, non? Saber cales son as propiedades mecánicas da madeira de árboles en pé. Como estas técnicas non destructivas que comentaba que se fan a nivel industrial, podese facer tamén a nivel de monte, non? E creo que hai un traballo xa dentro da Xunta, creo que está Madera Plus traballando neles, de intentar caracterizar estos árboles en pé, para saber un pouco cales son, basicamente, o módulo de elasticidade que ten esa madeira, e en base a eso poder planificar a que uso se pode destinar. De momento, claro, mentras non haxa unha homoxeneidade de decir, claro, esta madeira foi xestionada, estes montes foron xestionados, entón sabemos que máis ou menos teñen estas propiedades, pois esta é unha alternativa que eu creo que é interesante, decir, veña, con que esa madeira que está disponible, que propiedades temos, e en base a eso pensar como integramos dentro da cadena industrial, porque xa vamos a ter datos, temos datos de módulo de elasticidade. Dentro de uso estructural desa madeira, pois sí, como presentei antes, hai un montón de innovacións, o sea, os produtos maduros, que serían esos produtos de viga laminada encolada, son uns deles, e esos son, quer dizer, competir con esos no mercado non é tan sinxelo, porque esos xa teñen un precio que todo o mundo coñece e quere chegar a eles, pero hai un montón de outras innovacións posibles, non? Como poden ser, pois eso, facer unións metálicas, facer esos paneis que combinen, ou vigas que combinen frondosas con coníferas, e eu vexo aí unha gran oportunidade. Intentar combinar a madeira de piñeiro, que xa se está utilizando a día de hoxe, para viga laminada e para paneis CLT, combinada con láminas destas frondosas, non? Que sabemos que teñen as propiedades mecánicas máis altas, polo tanto, podemos facer esa hibridación colocando láminas nas caras exteriores. Iso creo que é unha forma que sería
relativamente sinxela de integrar esa madeira dentro da cadea industrial existente, non? Porque, claro, o outro implicaría xenerar nova industria ou desenrolar unha industria para novos produtos. Pero empezar a facer esta hibridación piñeiro-frondosas dentro da cadea industrial existente creo que é unha alternativa posible. Moitas gracias. Alguna pregunta máis? Temos algunha pregunta no chat? Non. Bueno, pois... vou facer outra, xa que teño tamén. Mira, decías que, bueno, que a madeira de eucalipto, glóbulos, creo que citaxe tamén grandis, regnas, que ten boas aptitudes, non? Ou boas cualidades para utilizar como madeira estrutural, laminada, CLTs, etc. Entón, desde ese punto de vista, aquí en Galicia, que temos por moito eucalipto, non? Moito especie de eucalipto, que vai casi todo para a industria de trituración, para a pasta de papel. Ves viable, desde o punto de vista tamén económico, non? Aumentar os turnos de corta dos 15 anos, por exemplo, a 40, non? Para ter fustes máis grosos, para ese destino, diversificar o uso da madeira de eucalipto. Sí, mira, bueno, aquí en Galicia, que non o citei, é verdad, existe un fabricante de viga laminada de eucalipto, ou máis de un polo menos é Villapol, non? Que está na Mariña. E, bueno, isto non sei se fago algunha incidencia aquí dicindo, non? Pero alguna vez falando con eles, cando fixemos estes estudios de eucalipto, eles, o maior cuello de botella que eles veían é que non tiñan madeira suficiente sólida. Porque como toda a madeira vai para a trituración, pois non eran capaces de acceder a madeira sólida para facer os seus produtos. Entón, esa era a principal limitación que eles tiñan, o que eles comentaban. Despois, dentro das especies de eucaliptos, claro, varía moito dependendo da especie. Ese edificio que eu mostrei co Eucalyptus grandis, podemos decir que é moito máis sinxelo que utilizar Eucalyptus globulus. O Eucalyptus globulus sabemos que ten unha fibra revirada, é máis difícil de mecanizar, hai moito máis desperdicio. O Eucalyptus grandis é como un poste da luz, o sea, medra recto, non ten fibra desviada, é moi fácil de mecanizar, densidade baixa. Por lo tanto, para o proceso industrial é moito máis sinxelo. Entón, tamén ten propiedades mecánicas máis baixas. O Eucalyptus globulus ten as máis altas, non? Entón, eu non sei se é cuestión de aumentar o turno de corta, porque, como digo, as propiedades mecánicas do Eucalyptus globulus son altas, son máis grandes que as do grandis, senón é máis ben se a industria o permite, non? Porque ahora mesmo, como a industria está moi centrada na celulosa, non sei se hai suficiente para a industria de madeira sólida. E a segunda é o precio. Se estamos acostumbrados a madeira de coníferas, se estamos ainda cunha mentalidade, eu diría, de que construir con madeira ainda é innovador, ainda non é unha cousa masiva. Aquí estamos dentro do sector, entón isto nos parece normal construir con madeira, pero cando falamos con arquitectos, con constructores, non queren saber nada de construir con madeira, ou queren saber pouco, solamente son obras peculiares, pero non masivamente. Entón, pasa unha cousa que convencer o propietario, o constructor, o arquitecto de construir con madeira, xa está, ese é un paso xigante. Pero para eles madeira é, en xeral, madeira. Se xa empezamos a falar de especies, aí xa se perden. Entonces, pasar de formigón a madeira é un paso grande, e ahora pasar de madeira, que para eles é esta madeira xenérica de coníferas, que ten un precio establecido no mercado, podemos decir, non sei como andará agora, pero cando construía moitos anos, cando traballaba en Media Madera, en Asturias, facendo diseño de estructuras, o precio da madeira laminada de conífera, que nese caso, nese momento era, en 20 anos, toda a madeira era importada, enda que aquí veía madeira de coníferas, non se usaba, era madeira importada de abeto ou de pinos silvestres importada de Centro Europa, e o precio do metro cúbico era 600 euros metro cúbico, máis ou menos naquela época. Non debeu subir moito, eu creo que anda por aí. Pero claro, se agora falamos de madeira de frondosas, entre elas eucalipto, eu creo que non, por menos de 1.200 euros metro cúbico non a compras, non? Entón, creo que estamos,
falando da construcción con frondosas, así, por sí mesma, ou son obras peculiares donde hai un interese en que sexa madeira de frondosas, ou se vamos a un mercado masivo donde manda o precio, é difícil que entre. Entón, por iso creo que a combinación conífera frondosa pode ser unha alternativa e obras peculiares, donde se quere destacar pues, un valor en sí mismo que é a especie, que é a estética, que é a tradición ou que é a cultura, non? E xa me perdín, xa non sei onde iba con todo isto. Empecé co eucalipto e acabei falando non sei de qué, pero bueno, que sí, que hai oportunidade para o eucalipto, pero que non sei se aumentar o turno de corta é a solución, senón que sexa máis accesible á industria de aserrío. Anímase alguén? Algún ou algunha? Bueno, pero vou facer a última, non? Tiña que facela máis longa para non ter tantas preguntas. Falache, Vanessa, do uso da madeira estrutural, non? En Europa e en outros países, por exemplo, en Uruguai, que ti coñeces ben. Pero en Galicia, eu penso que en España en xeral, pero en Galicia, dentro de España, eu creo que é das rexións máis atrasadas. De feito, a única fábrica que temos de CLTs é de hai 2 ou 3 anos. E é que, según, por exemplo, en Austria, en países do norte como Finlandia, e en outros países do centro de Europa, pois é algo moi habitual, non? Aquí todavía xera unha desconfianza, non? A construcción en madeira. Eu penso que se fixéramos unha enquisa aos cidadáns de se vai comprar unha casa, cal elixiría? Unha que sea de estrutura de madeira, unha de formigón ou unha de aceiro? Bueno, pois a de madeira perdería por goleada, non? E é que non se consigue, ou quizás non se intenta coa forza suficiente, non sensibilizar os cidadáns, a poboación, de que as casas con estrutura de madeira pois non son as típicas cabanas de toros que se ven a veces nas películas do oeste. E entón desconfían de si son igual de seguras, si son igual de durables, si non teñen, si é moito menor a resistencia aos incendios, si son máis frías, si non aíslan como os outros materiais, si o acabado, a veces non comprenden que o acabado pode ser exactamente igual, exteriormente pode ser exactamente igual que unha de formigón e ladrillo. Entón, desde ese punto de vista, para concienciar a xente, tú que proporías, para que realmente a xente forma receptiva, pensando en vivenda, en edificio para vivenda. Sí, como ben dís, a xente ainda é reacia a vivir en casas de madeira. Pasa algo curioso, que digamos que a vivenda, a construcción tradicional en Galicia, pois sí que sempre foi unha combinación de pedra e madeira, o sea que calquera casa de aldea, todos temos muros de pedra e forxado e cuberta de madeira. Entón, hasta aí, digamos que os usuarios toleran a madeira. Entón, eso ocorreu antes, sempre existía esa casa de madeira, esa casa combinada, pedra e madeira. Despois, digamos que eso empezou a deixar de usarse, porque veu o formigón, pero, sin embargo, en Galicia houve unha industria de madeira laminada encolada bastante potente e de construcción. Pasou que eso, na década dos 80, 90, empezou a construirse grandes luces, que xa non son vivendas, son edificios desto, pabellos deportivos, piscinas. Se vamos a nadar calquera piscina cuberta, casi todas son as cubertas, son de madeira. E había industria en Galicia, estaba Caramés, que estaba en A Coruña, estaba Laminor en Ourense, en Asturias había varias, en País Vasco había varias, o sea, había moitos productores de viga laminada en España e en Galicia tamén, Empresas que moitas delas non superaron a crise do 2008 e aí pecharon moitas, e é como que se deixou de falar de madeira. Ainda que ahora, digamos, somos tolerantes ou admitimos que incluso nos gustan as dúas cousas, as vivendas tradicionais, madeira, pedra, as grandes luces, edificios singulares de madeira, todos nos chaman a atención. Ahora chega esta nova tendencia que, vamos a facer as casas nas que vivimos e vamos a facer os edificios en altura en madeira. E aí é onde somos reticentes. A xente non está preparada
por ese medo, non? Ese medo sempre a incendio, pudrición e demais. Houve un estudio nun proxecto noutro que traballei que fixeron unha enquisa dentro de Europa, era basicamente en Francia, Portugal e España, de aceptación, non? Preguntaban aos usuarios canto aceptarían eles en vivir de madeira, non? E miraban varias cousas, eran pois se sentían seguros, o sea, confort, non? Agradable e demais, todo o que era percepción daban altísimas todas as enquisas. Agora despois, en seguridade, compraríala, viviríala, aceptado en Francia, menos aceptado en España e moito menos en Portugal. Entón, digamos que hai unha tendencia norte-sur. É moito máis aceptado hacia o norte e menos aceptado hacia o sur. E está sendo así. Ahora, tamén creo que eso foi o que vivimos ata agora, non? Agora, eu que levo toda a vida traballando en tema de construcción con madeira, eu vexo que estamos no momento onde realmente sí se está impulsando a construcción de madeira, onde sí se está falando dela, e se está falando dela tanto que se queremos, podemos ir a unha charla de construcción con madeira cada semana, casi, non? E creo que eso está axudando moito os arquitectos, porque se interesaron polo material. Entón, ao final, un arquitecto é o que diseña a vivenda, o sea, porque un edificio industrial ou un edificio público, pois poden ser os enxeñeiros, podemos ser os forestais, podemos ser varios, pero, ao final, vivenda depende do arquitecto. Entón, se o arquitecto prescribe madeira, o usuario vai aceptar madeira. Mentre o arquitecto non o prescribía, eso non ocurría. E creo que nese período de transición estamos agora, onde os arquitectos se interesaron polo material, hai moitos que empezan xa a diseñar con el, ainda hai moitos que non, porque ainda falta moita educación, moito entrenamento, pero eu creo que de momento en que se empeza a prescribir, vaise usar máis e vaise aceptar máis. Moitas gracias. Bueno, pois se non hai máis preguntas, pois cerramos aquí a sesión de hoxe. Moitas gracias, Vanessa. Gracias a ti e gracias a vos por aguantar. Moitas gracias a todos os asistentes. Moitas gracias a todos os asistentes tamén, os que asistiron aquí presencialmente e os que nos acompañaron a través da retransmisión do canal de YouTube da Fundación TIC da Deputación de Lugo. Moitas gracias tamén á Deputación por cedernos o local, por permitirnos esta retransmisión tamén en streaming, por financiar estas xornadas no marco dun convenio coa Real Academia Galega de Ciencias. Gracias ao persoal tamén da Diputación que nos acompaña, o da Fundación TIC, que todos os días tamén fai esa labor de grabación e retransmisión. E lembrar que mañá non temos xornada, non temos conferencia, deixamos o día libre para que moitos anos hai aquí neste salón no día da loita contra a violencia de xénero, pois hai algunha actividade relacionada con esa conmemoración. Continuaremos, polo tanto, pasado mañá, o mércores, coa penúltima das conferencias. E moitas gracias, Divi, que tamén me olvidaba de ti, que fixe a labor de control da asistencia. Moi ben, moitas gracias, boa noite e ata pasado mañá.